Ola, chamo Amado Castro Nolle e hoxe imos a falar sobre este libro chamado A Gnose, escrito por María Vitoria Moreno. María Vitoria Moreno naceu o 1 de maio de 1939. Ela foi escritora e traductora. Nicolau é o neno principal desta historia que decide marchar a Madrid porque súa nai é drogase, é alcohólica e marcha. E quer ir a Madrid porque ten amigos ao lado e vai a Madrid. E para ir a Madrid ten que fazer autostop porque non van a levar seus pais. Entonces el fai autostop nunha estrada e conta que lle para un camioneiro ou un home en sí, pero non foi así. Paroulle unha muller cun coche, pero Nicolau pensa que as mulleres non saben conducir. Pero el subiu ao coche e a muller preguntáballe preguntas tal para terlo entretenido, pero Nicolau non lle facía ni puñetero caso. El dormía porque pensou en todo o que deixou atrás e quedouse dormido. E despois contoulle a maioría da súa vida a muller, xa sabe porque defendeu a unha nena tanto, porque no final da historia descúbrese quen é esa muller. Se queres saber, tens que ler o libro. A miña valoración personal sobre este libro é que o vocabulario é fácil de ler, de entender tamén é fácil de ler. Eu recomendo este libro, de verdade cho digo, 100%, libro. É moi fácil de ler e de resumir tamén. E o meu personaje favorito é Nicolau, porque está todo a abandonar os seus pais, abandonar non, pero deixalos tirados. Facer autostop para marchar a Madrid tamén, confiarse así de calquera persona tamén. Pareceume un neno que pensa o que está facendo, porque cuidado para tirar toda a súa vida para ir marchar de unha familia así por así, parece mal joder para que faga un rapaz. Así que, se queredes saber máis deste libro, hai que lelo, que eu tamén non teño que ler. Veña, adeus.